Estamos de novo con todos vostedes, damos a boa noite e a benvida a Xavier Rodríguez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Vilagarcía. Benvido. Como estamos, señor Rodríguez? Moi boas noites, moi agradecido polo vosso convite a facer hoxe esta entrevista e darnos un poquinho a coñecer e ante dos nosos telespectadores. Faltaba o Bloque Nacionalista que viñera do Concello de Vilagarcía a facer balance de xestión, pero antes facemos balance das festas. Vostede é moito destas festas de Nadal, disfruta moito? Xa fun menos, pero cos anos, quizáis por cuestións familiares, vaste familiarizando máis coas celebracións, e lonxe de ser pois algo, ás veces incluso inoportuno, e que aceptabas estoicamente, hoxe disfrutamos delas, afortunadamente, porque se incorporan novos membros á familia, e a alegría que ofrecen os nenos no fogar, pois é algo que che inspira espírito de Nadal. Sí, eso é maravilloso, non? E portouse ben vostede e lle trouxeron moitos raíces, ou? Eu creo que fun razonablemente bo no personal, penso que tamén no político, e no profesional, e, bueno, recibín, digamos, que o tratamento axeitado polas súas majestades do Oriente. A familia ben, entonces, algún gramo de máis ou de menos? Sí, eso é, digamos, que a cara B destas festas de Nadal, sempre, por moito que fagas vos propósitos, sempre se gañan uns kilos, e ora veñen a segunda parte que todos algunha vez nos propuxemos, que se chaman os propósitos de ano novo, que hai que ser un pouco consecuentes coa nosa filosofía e ir pasiño a pasiño, non buscarse metas moi altas que despois son inalcanzables. En política tamén, Logo falamos da política. Bastantes promesas para cumprir. Non as diga, pero dígame se unha ou dúas ou máis. A estas alturas da vida, o principal é manterse en boa saúde, e todas as expectativas son en manterse, digamos que, nun estado de, polo menos, quedarme coa saúde do 2024. Ese é o máis importante da saúde. Se lle parece, entramos a valoración política. Si quere, como foi unha pequena valoración moi sinxela dos resultados electorais e da xestión deste ano e medio do goberno, no cal, lóxicamente, o Bloque apoia. Efectivamente, a valoración que se pode facer dos resultados electorais pois casi estamos chegando ao ecuador da legislatura, non? Casi a 2 anos vista. Ben, eu creo que desde o punto de vista do BNG e do punto de partida foron máis que aceptables. Non podo senón valorar de xeito positivo os resultados electorais. Evidentemente, non se trataba, era moi difícil, digamos, conquistar o ceo, no sentido de chegar á alcaldía, evidentemente. Hai que ter os pés no chan, partíamos de que o candidato era un verdadeiro descoñecido, fomos prácticamente os últimos en completar unha candidatura, había desde a perspectiva dos medios de comunicación, da prensa, pois se despertaba un gran interese sobre cal podría ser o candidato, se suscitaba interese, digamos. E finalmente, bueno, pois, desde o noso Consello Local e a Asamblea Local do BNG de Vilagarcía, pois, se considerou que eu era naquele momento o candidato máis excitado, a pesar de contar co hándicap de que era prácticamente un perfecto descoñecido. As outras candidaturas me levaban unha gran ventaxa porque xa formaban parte de outras legislaturas. No caso da alcalde era sobradamente coñecido. Sorprendeume os resultados de María da Vila, que non o esperaba, e os resto dos resultados foron máis ben esperables, non? Houve un desgaste que é lóxico por parte do PSOE, non só que lle afectara a nivel do Estado, sino tamén de que faz moitas accións positivas, pero tamén cometes erros ao longo dunha legislatura, de 2 legislaturas, non? Houve unha especie de desgaste, e nós, xa digo, partíamos dunha situación moi comprometida, na que prácticamente, xusto recoñecelo, eu así o fixen nos encontros coa veciñanza, estuvéramos, se me permites, entre aspas, algo desaparecidos, porque tivemos problemas persoais, internos na nosa portavocía, e entón partíamos de un grado de descoñecemento do candidato moi importante. En ese sentido, podo estar orgulloso de quen me acompañou, al número 2 da nosa candidatura,
a miña compañera no grupo municipal, Rosa Buín, sí que tiña esa experiencia política, esa experiencia de goberno, formou parte dun cogoberno, e iso pues, me permitiu no momento, e me sigue permitindo no día a día, non podo estar máis que agradecido a ela do apoio que teño, e non é que sexa o meu brazo dereito, é que son eu casi un apéndice en moitos momentos digamos que da dimensión, non solamente humana, sino política tamén da miña compañía. A veteranía xoga moitísimo. Sí. Xoga moito. E o balance da xestión este ano e medio, como o valora? Que dos feitos... Da xestión municipal correcto, sí, en xeral, non? Correcto. Ben, logo entramos en detalles como ou en proxectos. Como che dicía hai uns instantes, efectivamente, en esas eleccións de 2023 pasoulle certa factura ao partido que gobernaba pois todas as legislaturas anteriores. Xa en campaña, e neste mesmo medio, no que nos encontramos hoxe, cando se falaba de debates, eu dicía que o goberno de Varela, como todos, tiña luces e sombras, non se podía facer unha emenda á totalidade. Hai erros e hai acertos en moitas ocasións. E o noso propósito secundario, principal, todo o mundo ten, todo candidato ten en mente chegar a poder gobernar, chegar á alcaldía. Despois a realidade é que te sitúa no escenario no que ti tes que batir, non? E o certo que, bueno, estes casi 2 anos de legislatura pois foron marcados por unha intensa negociación. É dicir, nesta vida e en política hai que facer moitas cesións, dunhas partes e de outras, e o balance por parte do BNG do que é a política, a xestión municipal, do goberno municipal, ben, nós vamos a ser positivos e pensar que podía ter sido outra peor se o BNG non estivese aí en momentos puntuais pactando, negociando, chegando a acordos. Vilagarcía é unha cidade moi grande, unha cidade con moitos retos, moitos desafíos, moitos problemas, non sempre se acerta, pero tampouco pode dicir que sexa unha xestión a destes 2 anos por parte de quen goberna, porque a veces se confunde, se nos fala por aí de que hai un cogoberno que non é tal, pero na responsabilidade de quen goberna, pois sí é certo que hai moitos acertos, e neses acertos a pegada do BNG tamén está porque para chegar a ese porto nesa singladura tuvo que negociar de alguna maneira con co seu principal aliado, digamos, na oposición, que é o BNG, é a consecuencia dos resultados electorais, e con esas bazas teñe que xogar tanto que ten a responsabilidade de gobernar como a oposición, que ve a oportunidade de poder facer a súa influencia na xestión municipal. Orzamentos, como os valora vostede? Sabe que os conservadores, o Partido Popular, suspende o goberno, pero consideran que a aprobación do presuposto marcou unha forma negativa para o ano. Efectivamente, bueno, se pensamos na visión do Partido Popular, é unha emenda á totalidade. Hai algo no que coincidimos tanto o PSOE como o BNG, cando falamos da oposición a apoiar os orzamentos. E é que, como falamos de emenda á totalidade, o Partido Popular está instalado no non polo non, e entón non lle vale nada, é dicir, valelle calquera excusa para decir non aos orzamentos. Tamén ten claro que se conta o PSOE co apoio do BNG van adiante. E neste caso, os orzamentos foron adiante, foron moi tarde adiante, a verdade. E iso tamén nos paga factura, tanto a quen ten a responsabilidade de gobernar, como o BNG nas súas expectativas e no que resta de legislatura. Pero si é certo que son os mellores orzamentos que podía haber desde a perspectiva que che dicía hai un momento de que hai que facer cesións mutuas e chegar a formas de consenso. Podo dicir aos nosos telespectadores que casi un 90% das propostas do BNG a modo de enmendas ou de achegas, aportacións a esos orzamentos, pois contaron co beneplácito de quen tiña a obriga de sacalos adiante, e dese xeito nos esperamos que neste 2025 se materialicen boa parte daquelas propostas
e acordos en materia orzamenteira que chegamos. Si é certo que son os presupostos, os orzamentos máis altos, digamos, da historia, había unha cuestión que, dito ahora coa perspectiva de varios meses, pois nos inventou moitas dúbidas o BNG, que era a cuestión de solicitar créditos. Pero era algo, digamos que, imposible de solventar algunha cuestión orzamenteira como a reforma, a construcción, a ampliación da piscina municipal de Fontecarmoa, que se non era por ese crédito non se podía materializar. E nós xa tiñamos dúbidas ao respecto e tamén puxemos as nosas condicións. Dixemos piscina sí, pero tamén ese gasto tan importante que vai a repercutir nas arcas municipais ten que ter unha reversión, é dicir, ten que revertir a modo de ingresos, porque se ti faz unha ampliación da piscina na que se podan realizar probas deportivas de alto nivel, eso tamén atrae visitantes, os participantes, as familias, digamos que xenera uns ingresos para a cidade, non? Por poñerte solamente un dos exemplos das dúbidas que tiñamos a hora de solicitar créditos. E eu penso que foi unha decisión acertada apoiar os orzamentos e que ademais o BNG vai ver como a ciudadanía se vai beneficiar de unha serie de propostas que nos fixemos nese momento da negociación e que máis pronto que tarde espero que vexan a luz. Proxectos ou, bueno, Vilagarcía, lóxicamente, como calquer outro concello, ten moitas obras en marcha e, ademais, ten, digamos que, cambios importantes. A fachada marítima é unha, dende a rexeneración da praia de Compostela, dende todo o que ten que ver co mollo do ramal e todo isto, o novo centro de saúde. Que vai supoñer isto ou hasta onde a lectura do BNG está de acordo con todo ou cambiaría cousas? Podría che dicir que cando saímos de Vilagarcía, e non fai falta ser un gran embaixador da cidade, e falas coa xente de fora de Vilagarcía, non digo a nivel xa fora de Galicia, sino de outras cidades de Galicia, pois ven que é unha cidade con moitas posibilidades. Está nun entorno privilexiado, como a Ría de Arousa. Moi ben comunicada no que son os grandes medios de transporte. Poderíamos abrir outro melón aí que é o das comunicacións interurbanas, entre os concellos do Salnés, pero ten moitas posibilidades a nivel climatolóxico, xeográfico, de comunicacións. É unha cidade moi boa para vivir. O que temos é que mellorala. E moitas veces os máis críticos coa nosa cidade somos os propios habitantes de Vilagarcía. Non porque as outras cidades estean moito peor, sino porque Vilagarcía é un foco de atracción de visitantes, é un foco de atracción para persoas que queren vivir nela, que queren residir. Lamentablemente, e isto é un mal estendido ao resto de cidades do país, é a cuestión da vivenda. É unha asignatura pendente. Xa sabemos todos... Que pasa co Pexón? Que pasa co Pexón? O Pexón debe estar aí desde tempos inmemoriales, digamos que é unha pregunta redundante en cada legislatura. Para min é novidosa. Pero o Pexón, claro, é un elemento importantísimo para o desenvolvemento da cidade e para determinadas infraestructuras. E para os investimentos. E para os investimentos, claro, en distinta materia de vivenda, de transportes, claro, industria, etc. Claro, a partir de aí, nós temos que ter claro que modelo de cidade queremos. E parece que as tendencias van porque sexa unha cidade de servizos. Non coincido con algunhas valoracións que din que Vilagarcía é unha cidade de dormitorio. Eu eso o cuestiono. Si é certo que moita xente reside aquí e ten o seu lugar de traballo fora. Bueno, pero a cuestión turística, hosteleira, de servizos, comercial, pois é un foco tamén de atracción. E un Pexón o que ten que facer, digamos, compatibles certos usos, non? Está, pouco antes das vacacións, unha persoa se dirixía a nós falando da problemática pois dunha empresa de transporte sacaron do seu domicilio. Claro, o Pexón debería servir para iso, para establecer claramente cal debe ser o uso residencial ou outros usos, industriais, comerciais, en empresas que poden resultar perxudiciais, en un sentido, claro, vas ao Pexón e resulta que
esa empresa que ese veciño se sentía perxudicado polos ruidos a primeira hora da mañán e tal, estaba aí, co pexón na man, se podía ter instalado, e unha promotora no seu día construiu en unha zona que non quedaba moi claro que usos lle dar. O pexón o que nos debe de deixar claro, o que ti comentabas, que usos lle podemos dar á cidade, incluso no aspecto do lecer. De todo. O plan organizador de todo. Efectivamente. E aí, bueno, pois non é posible acordo. É algo que temos falado, nas conversas, cando nos sentamos sobre unha mesa, a alcaldía e os representantes do BNG, pois, como fomos, digamos, queimando etapas, non? Ao longo destes casi 2 anos de legislatura, a última, digamos que gran chanzo que había era o do PEMUS, que está moi relacionado precisamente co pexón, e abundando nesto do PEMUS, claro, falamos, bueno, e o pexón que? Bueno, a idea do goberno municipal é que sexa, digamos, que un pexón bastante, non sei como calificar, cauteloso, non? Pero sí é certo que está aí a posibilidade de que comece unha expansión da construción, pero hai que facela tamén compatible co medio ambiente, coas zonas nas que se pode construir. Acabamos de vivir tristemente as consecuencias da dana de Valencia e sabemos que Vila García ten zonas inundables nas que hai que ter precaución. Non a esos niveles, pero non, evidentemente, pero bueno, o risco cero xa sabes que nunca existe, pero non lle podemos dar ferramentas ao demo para que actúe. E entón, nese sentido, pois o pexón supoño que será algo aberto, pero a cautela está en mans do goberno. Nos, o día que nos presenten un documento, pois o estudiaremos, tamén temos os nosos expertos, xente relacionada co urbanismo, arquitectos municipais, de concellos nos que gobernamos ou cogobernamos, e lle daremos a valoración oportuna e faremos as achegas que sexan necesarias tamén, evidentemente. E o polígono do Pousadeiro hai que ampliálo? Quedando claro que Vila García é en boa medida unha cidade de servizos, hai que facer que sexa tamén compatible con outras actividades. A que bello dito de non meter todos os ovos no mesmo cesto implica que tamén hai que darlle un impulso ao emprendimento, á industria, e eu creo que sí, que o polígono do Pousadoiro debería experimentar unha ampliación, porque ademais é sacar a industria fora do casco urbano, e que tampouco sexa no ámbito de vida da xente da nosa contorna, das nosas parroquias. É dicir, nun lugar axeitado, que estea ben comunicado, porque, evidentemente, para unha empresa se valoran os custes de produción e un deles é o do transporte, evidentemente. A logística, como ben dís. Claro. E volvemos un poquinho á fachada, quero dicir, todo o ramal, as novas naves para a meixa de carril, as novas parcelas, todo eso, máis o novo centro de saúde que foi aprobado, digamos que a Xunta acaba de aprobar a día 30 ou algo así, o contrato para executar as obras. Sí, ese tempo non era, era o que estábamos esperando. O día 30 correctamente mandou a nota, axudicada por 17,8 millóns, comenzarán os traballos a finais de xaneiro e as obras en febreiro. Bueno, que vais a poñer esta a valoración do BNG para todos estes proxectos? O do Centro de Saúde esperemos ver as obras. Eu hasta que non vexa o inicio das obras, pois ainda non o teño moi claro. E o entendemento, e se queres xa para ir avanzando, porque o tempo corre máis aquí que no outro lado, digamos que o entendemento entre a Autoridade Portuaria e Concello Autoridade Portuaria. Ben, supoño que sabes, igual que os nosos telespectadores, que agora, neste momento, Rosa Buín, que a miña compañera no BNG, ten tamén presenza na Autoridade Portuaria, no chamado Consello de Administración. Correcto. Nós sempre pensamos que era un organismo bastante opaco. De feito, ten unhas condicións draconianas no sentido de que do nivel de confidencialidade do que pode trascender a opinión pública. Para mí, a Autoridade Portuaria é necesaria, o Porto de Vila García é necesario,
e debense compaxinar cidade e porto sin colisionar os intereses. Pero tamén o porto non pode vivir de costas a Vilagarcía, e de feito nós dos do BNG xa presentamos ao longo desta legislatura algunha que outra moción no pleno que tiñan que ver con cuestións de esa, digamos, ese detalle da autoridade portuaria con Vilagarcía e coa cidadanía. Cando nos solicitábamos que se derribe unha nave ali no Cabadelo, que supón un atranco para que flúa o río do Con, eso está a pelota no tellado da autoridade portuaria. Cando nos solicitábamos que abriesen espazos, ata ahora mesmo vetados, para ampliar os lugares de estacionamento, sobre todo en días de mercado tamén. E si é certo que hai actuacións que nós nunca teríamos suscrito. Eu, personalmente, nin o meu grupo, pois tería estado a favor de seguir mantendo obstáculos na fachada litoral. Facías mención a esas naves para 30 anos que hipotecan de alguma maneira o futuro de Vilagarcía nese sentido. Tamén nos cuestionamos en pleno, xa vimos absurdo no seu día, pero cuestionamos a ampliación do tren a Ferrazo, que pode supoñer tamén un atranco a esa sucesión, a esa continuidade que lle queremos dar desde o Parque Miguel Hernández ata a Praia da Concha, non? Esa zona verde que sexa de tránsito, que supoña un atractivo para os que visitan Vilagarcía, que chegando á estación de tren, veñen a Praia da Concha de Compostela, que é un dos grandes atractivos de Vilagarcía, e que se encontra un mellor día menos pensado co paso do tren de mercadorías, que pasa mellor 5 veces ao ano. Pois non sei, podíamos sacar hora de calculadora e ver canto custou o investimento cada operación, cada convoi desos. Hai cuestións que a veces non acaba de entender por parte da autoridade portuaria de Vilagarcía, e outras pois se marcan dentro da polémica, como son as propias naves da organización de produtores. Sabemos que a polémica sempre rodea a quen está ao mando dese organismo, e, bueno, todo está interconectado, nada queda a marxe. E a Playa da Concha, hai que usos que habría que facer, porque realmente esa potencialidade tena, pero parece que está sin explotar. Bueno, ou sin poñer en marcha. Neste país todos temos un adestrador de fútbol que ten a súa idea na cabeza. Nos, como non podía ser de outra maneira, tamén nos entrevistamos no seu día cunha asociación un colectivo de veciños e usuarios da Praia da Concha Compostela que nos presentaron as súas inquedanzas, as súas propostas. Si antes falábamos de proposicións de aninovo, non? E a veces non había que levar metas moi altas, senón que había que poñer os pés no chan, tamén era certo que as propostas deles eran pouco menos que irrealizables. Temos que ter claro que a Praia da Concha Compostela é unha praia, digamos, urbana, con todo o que iso implica. É un medio natural en sí, pero non é un medio natural salvaxe, que hai que preservar. Non é a Praia Lanzada, nin o areal de Carnota, é unha praia, digamos, con un intenso uso turístico. E que ten, ademais, o engadido de que aí se celebraron ata agora festivais. Nos no seu momento tamén nos supuxemos, dixemos que había unha oportunidade de aproveitar ao propio Peirao do Ramal para instalar ali certamen como Atlantic Fest, pero non cabe dúbida que a actuación do Estado, que ainda que foi tarde, bueno, haberá que valorarla desde a distancia, non? A priori, o estado do areal quedou razonablemente ben, hai que seguir agora incidindo nas labores de mantemento. Efectivamente, o cadillo é algo que non se vai erradicar de vez se non se está en riba del continuamente, non? Pero é un areal con moitas potencialidades e, polo tanto, hai que incidir na cuestión do saneamento, en actuacións blandas. Cando me refería ás conversas con esa asociación de defensa da praia, bueno, eles, por exemplo, falaban de que non podía haber ningún chiringuito. Eu, desde a perspectiva de unha praia urbana, o que podes facer é, digamos, que establecer uns criterios de estética, por exemplo, para que isto non sea a casa de Tocamerroque, pero que se teña un atractivo, e actuacións brandas, no sentido de que se podan celebrar actividades de lecer deportivo, voliplaya, fútbol playa, etc.,
que requiren instalacións de escaso mantemento e que son movibles, non? Que as podes colocar e quitar, que lle dá un atractivo que non sexa un inmenso erial no que ti vexas o horizonte do mar a casi a 200 metros, non? Aproveitar o espazo, non? Aproveitar o espazo. E darlle posibilidades para... Pero é máis, se me permites, estamos escaso de tempo. Eu aí boto en falta máis verde, evidentemente. Sí, así hai un choque visual, non? Sí, ese piñeiral é unha alegría á vista, un espacio super aproveitado pola veciñanza. Que bonito sería, como decía a canción, que iso se transformase nunha ringleira de árbores ata carril tamén. Non sei se lle gustaría aos que teñen a fachada das vivendas ao mar. Facemos un referendo. Podemos facer un referendo, pero si é certo, e algo que tamén me gusta falar moitas veces do tema, hai que se lembra con nostalgia da Praia de Compostela do pasado, pero bueno, os tempos tamén cambiaron. O uso que se lle dá ao paseo marítimo é alucinante, non? E cando falamos de nostalgia non nos lembramos de que tipo de augas nos bañábamos en certo momento. O regato do Tripeiro chamábase así por algo. É dicir, hoxe hai moito camiño avanzado. A estampa é moi bonita, as postales nin cheiran, nin nos mostran a cara B, pero bueno, a veces a nostalgia tamén hai que aparcala e ver o futuro, un futuro en armonía, e que darlle uns usos medioambientalmente sustentables e que sexa un atractivo para a cidade, porque é un dos principais focos de atención de Vilagarcía. Señor Rodríguez, notase a súa profesión porque explica... Porque me explayo. Pero acabase o noso tempo. Pero ten un minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei. De Vilagarcía, do que vostede queira. Sí. Vai ser, digamos, que algo moi mundano. Non sei en que momento é que se pode deixar de felicitar o ano. Creo que ainda estamos no tempo, non? Sí. Dentro da semana, sí. Entón, desde aquí, estes 30 segundos os quería aproveitar para sellarlle a veciñanza de Vilagarcía un próspero ano 2025, e parafraseando aquel presidente norteamericano cando falaba de non te preguntes que pode hacer el gobierno municipal por ti, que puedes hacer tú, eu convidar a participación cidadá, eso é fundamental, pero non solamente transmitindo queixas ou inquedanzas ao Concello, que moitas veces non as soy, ou ás veces, digamos que a resposta que se dá desde o goberno municipal é desde algún medio de comunicación xa en plan generalista, non? Pero sí desde a participación cidadá nas asociacións veciñais, nos colectivos culturais. Vilagarcía, como dixemos ao principio da entrevista, ten enormes potencialidades. Temos un dos principais, digamos, activos é o humano. No plano deportivo, no plano cultural, eu invito a ciudadanía a participar e que non participe ata agora que se implique, Fuxamos desa sociedade insolidaria, individualista, impliquémonos na boa marcha da cidade, protestando se necesario, salindo á rúa cando se precise, nas manifestacións contra Altri, a favor da Ría de Arousa, do noso sustento, do noso medio de vida, a favor da nosa sanidade tan entredito. Cando falamos de centros de saúde, sí, o edificio está moi ben a carcasa, pero o factor humano é importante, necesitamos médicos. A ciudadanía, este 2025, ten que ser o ano en que nos impliquemos máis e loitemos por os nosos dereitos, individuais e colectivos. Que se cumpla. Oxalá. Será bo para todos. Señor Rodríguez, foi un placer contar con vos. O placer é meu por darnos a oportunidade de transmitir a ciudadanía a través deste estupendo medio as nosas inquedanzas. Feliz ano e que hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias. Nos vamos a publicidade e volvemos con Lipso González, o portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Cambados, así que non o perdan, será dentro de instantiño. Hasta ahora mismo.